Bo día a todos. Fai uns días tivemos a gran oportunidade de recibir no CPI ao Cruce a un convidado moi especial para nós, o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez García. Foi unha honra poder presentarlle o noso proxecto do estudo de radio. O alcalde mostrouse moi interesado en todo momento e brindounos toda a axuda por parte do Concello nestes inicios. A continuación, escoitaremos un fragmento do moito que o noso alcalde nos contou. Sendo máis pequeniño que vos, eu acórdome de tamén participar en actividades do Concello e era sempre un estímulo. Si me gustaría dicirvos tamén que, tendo un pouquiño de visión, vendo un pouco pois todos os líos que hai sempre na política, védelo sobre todo a nivel estatal, que agora mesmo é un circo, non copiedes moito do que vedes na televisión. A nivel galego, pois, digamos que a oposición é un pouquiño máis respetuosa coa xestión da propia institución, pero eu que non quero perder o tempo nesas cousas. O que me gustaría sempre é tratar de colaborar en que aquí haxa un futuro, e que aquí pois a xente se forme, e que vos, pois o día da mañán, teñades unha oportunidade en Cerceda, que non vai depender só de min. As administracións públicas non teñen que poñerlle unha muleta a cada cidadán. Cada un de vos vai ter que labrar o seu camiño, cada un de vos vais a topar con moitas dificultades. A vida é moi dura, pero hai que afrontala, hai que aguantar. E ou gañas ou aprendes, Nunca se pode desistir, porque senón a vida a paus vaite reducindo. Vos tedes que ser fortes, tedes que enfocarvos nalgo, como decía antes, que vos guste e que se vos dea ben, enfocarvos tamén as oportunidades que brinda o territorio, e é responsabilidade nosa en gran medida tamén ter habilitadas esas oportunidades, ter habilitadas oportunidades de emprego. Sen dúbida, co tema da enerxía verde, ábrese un camiño para que a xente se forme e intente, pois, entrar en todo o que ten que ver con iso, que sen dúbida pois vai haber oportunidades. Trataremos de que sean as máximas, e desde logo, pois eu, mentras estea aquí, que non sei se vai ser moito tempo nin pouco, voume desvivir, pois, porque haxa un futuro para todas e todos vos. Eso para min é unha máxima, pero tamén vai depender en grandísima medida e principalmente de vos, porque, mirade, na política, como todos os partidos teñen un certo principio de populismo, porque ao final o populismo é dicirlle a xente o que quero oír. En certo modo todos o fan, porque ninguén intenta convencer a ninguén sin dicirlle, en certa medida, o que quere oír. E o que se foi facendo tamén foi dar unha sensación de que a administración ten que paliar todos os problemas. A administración non ten que paliar todos os problemas da vida das persoas. A administración que ten que dispoñer os recursos públicos do mellor modo para axudarlle á xente. E despois, cada persoa tamén ten que perseguir o seu camiño. Nese sentido, pois, animo-vos moito, e desde logo tamén vos digo aquí, e non é peloteo, que calquera cousiña que necesitedes, as portas do meu despacho estarán sempre abertas, vale? E moitas gracias, encantado de vir.